Despois de levar 3 meses paradas polo escaso tamaño da ameixa, as mariscadoras de Carril atópanse agora cun novo problema: a morte de prácticamente todo o produto dos lombos do Ulla. O ano de traballo complícaselle a estas traballadoras. Aquí no lombo, toda esta zona de aquí, vimos a mirar o jueves pasado, está todo morto. O birbiricho e a japónica. Toda esta zona de aquí está todo morto. En a Praia de Compostela, o birbiricho e a japónica está bastante ben, está aguantando, pero a bosa tamén se morreu toda. Por lo tanto, este ano creo que vamos a estar peor que o ano pasado, bastante peor. Co desastre nos lombos do Ulla, as mariscadoras só lles queda para traballar a Praia da Compostela, un espazo reducido para 80 traballadoras. Si aquí nos morreu todo, como viramos outro día, estaba todo morto, e só nos vai quedar a playa para traballar. Somos 80 personas e na playa é un cachiño moi pequeno e non, para aguantar todo o ano teremos que poner uns cupos moi pequenos. Dende a agrupación sinalan aos altos índices de auga doce como os culpables da mortalidade. Aseguran que a salinidade baixou dun 30 a un 7% na última semana de xaneiro. Hai moita agua doce, nós entendemos que non choveu tanto como para que haya tanta agua doce, entón sospechamos temos unha sospeita do embalse de Porto de Mouros, que parece ser que bota agua descontroladamente sin sabernos a razón de por que fai eso. A agrupación pide á Xunta que investigue os motivos polos altos índices de auga doce. Tamén reclaman axudas. Advirten que o cese pola COVID é a súa única alternativa tras as baixas cifras de facturación. A alternativa sería que a Xunta axudase a regenerar os bancos con limpiezas e logo con semilla. Esa sería a mellor alternativa, e logo, mentras tanto, un cese de actividade como que xa reclamamos nós e non nos concederon, entón, pero bueno, sería volver ao mismo. Entón, ahora a alternativa sería acollerse aos ceses do Estado, polo COVID. As mariscadoras tiñan previsto retomar a actividade no mes de abril, unha volta que se verá afectada polos máis de 600 kg de ameixa perdida. A agrupación indica que a mellor opción sería o cese de actividade, pero que non se levará a cabo pola falta de acordos co resto da confraría para modificar o plan de explotación.